Xa está aquí a segunda edición da Semana da Ciencia de Caldas. A iniciativa pretende repetir o éxito do pasado ano. Entendemos que o ano pasado estuvo acompañado dun éxito importante e que queremos perpetuar o evento e profundizar nesa línea, non? Eu creo que é importante que poñamos ante os alumnos a posibilidade de abrir o camiño científico que sempre estuvo un poquinho máis acotado que outros camiños e que, polo tanto, hai que visualizar esta oferta dun xeito claro. A Semana Científica dedícase ao Sabio Caldas, unha figura clave para a localidade a que queren render homenaxe unha vez máis. Tamén é certo que os povos teñen que ter sempre un respeto e unha admiración a todas aquelas persoas que fixeron que o povo sea máis grande, non? O feito do Sabio Caldas, que desarrollou a súa labora en Colombia e que é un fenómeno social ali importante, hasta o punto de que o estado máis importante da nación chamase Caldas en honor a este home e a este povo e, polo tanto, por iso dai honor. Nesta Semana da Cultura Científica van tomar parte os centros educativos de Caldas. Os alumnos dos colexios van compartir as súas experiencias científicas co resto de rapaces do concello. As experiencias son moi interesantes porque creemos firmemente que moitas veces dende a práctica é máis fácil chegar á teoría, sobre todo en temas científicos que poden resultar moi atractivos para a xuventude. Moito máis que a parte teórica que despois moitas veces é necesaria, pero na que xa indagarás máis tarde se te interesa a parte práctica. Para os mestres a cita é unha oportunidade única para divulgar os coñecementos científicos na sociedade. Levamos anos facendo semanas da ciencia dentro do centro e agora o sacalas á rúa, ciencia na rúa, para un centro como noso que ten tamén ciclos e que sabemos que a vida profesional é moi importante e que esa relación é diaria, pois é fundamental. A Semana da Ciencia complementase ademais cunha exposición sobre o cambio climático que xa se pode visitar no Auditorio Municipal. Os actos rematarán o vindeiro 29 de abril cun espectáculo do Mago Teto no que se combina ciencia e maxia.